Como ven, sendo habitual a situación a día de hoxe, só so é o que nos inicia esta rolda de prensa. Son 8.066 casos activos, un 64% menos que a finais de xaneiro, que chegamos a superar os 22.600 casos activos. Baixamos pois de 22.600 a 8.066, o que supón unha baixada do 64%. En relación coa UCI están 146 pacientes hospitalizados na UCI, 108% menos que chegamos no pico o 7 de febreiro que foron 254. En hospitalización estamos en 583 pacientes, o que supón un 52% menos que fai 20 días cando eh, tivemos o pico. O resto, 7337 pacientes se atopan estables nos seus domicilios, eh, a cifra fatídica son os 2.176 personas que perderon a vida dende fai un ano aproximadamente que comenzou a pandemia. Ben, a nivel comparativo, a incidencia acumulada nos últimos 14 días por 100.000 habitantes, pasamos do pico de 779, que obtivemos o 30 de xaneiro, a 236. Estamos, por fin, por debaixo do nivel máximo de risco de 250 por 100.000 habitantes. Galicia está fora do nivel extremo que perseguíamos dende fai varias semanas. Un 69,7% de baixada da incidencia a 14 días e un 79,7% de baixada na incidencia a 7 días. Estamos en 86 casos por 100.000 habitantes a sete días. Insisto, unha baixada casi do 80%. O pasado 7 de febreiro, a SUCIS registraban 254 pacientes, ou hoxe son 146, un 42,5% menos, e Galicia é a cuarta comunidade autónoma con menor ocupación de unidades de críticos de todo o Sistema Nacional de Saúde Español. Como decíamos, 583 ingresados son menos da metade dos 1.210 ingresados que teñamos a 30 de a 31 de xaneiro. Estamos, por tanto, nunha baixada casi do 52%. Galicia sigue sendo a comunidade autónoma con menor tasa de positividade de toda España. Estamos no 4,8%, se si non recordo mal, Estamos, por tanto, por debaixo do 5% que recomenda a Organización Mundial da Saúde. Isto nos leva a dúas conclusións moi claras, que as restriccións e medidas funcionaron. Tanto as que iniciamos o día 4 de xaneiro na zona de Santiago, o día 13 de xaneiro na maioría das nas ciudades, e con máis intensidade as máis duras o 27 de xaneiro. A incidencia acumulada a sete días se reduciron 337 puntos. Estamos, portanto, claramente, ante unhas medidas que funcionaron sin eh, paliativos. A segunda reflexión, que debemos actuar con agilidade á hora de tomar medidas cando a situación comence a empeorar. Dada a evolución da pandemia, que é máis explosiva, probablemente vinculada ás novas cepas que estamos observando, cando secuenciamos o virus. Cada vez con máis intensidade acreditamos novas cepas, cepa británica de momento, como xa a cepa dominante de todas as persoas que están contraendo o virus nas últimas semanas. Vamos a darlle moita máis importancia a incidencia acumulada a sete días que a catorce días. E, por tanto, vamos a actuar antes agora do que viñamos actuando como consecuencia da acreditación de que a incidencia acumulada a sete días é un indicador adiantado que se debe dar maior preponderancia e maior peso na toma de decisións. É dicir, estamos a avanzar na desescalada e facémolo coa intención de non ter que volver atrás e engado, pero se si temos que volver atrás, volveremos. Que afectan a estes ámbitos, pero os ámbitos que acabo de referir, pero tamén e outros moi relevantes. As medidas que adotamos hoxe afectan a tres ámbitos relevantes. A apertura da hostelería, a movilidade intermunicipal e as reunións de non convivintes. Digamos que isto é a novedade das medidas de hoxe. En todos estes casos, como xa tiñamos avanzados, non se producirá unha apertura total. O reiteramos, a apertura será gradual, paulatina, é a medida de cada territorio e de cada situación epidemiolóxica. Estas medidas non serán homoséneas en todo o territorio, senón que haberá varios niveis e se irán aplicando según a situación pandémica e hospitalaria de cada ámbito xeográfico. Posteriormente darei conta máis polo mido destos criterios, pero antes, lles comento os novos avances na apertura que sí afectarán a toda Galicia. No ámbito formativo, as clases presenciais na universidade se retomarán como estaba previsto o vindeiro nuns día 1 de marzo. Se ofrecerá durante esta semana cribado aos alumnos universitarios das nosas facultades para garantir unha volta ás aulas o máis segura posible. No ámbito comercial, a principal novidade é que a vindeira, o vindeiro fin de semana poderán volver a abrir os centros comerciais. Recordarán que estaban eh, abertos de lunes a verres, pero pechaban os sábados. Neste caso, o próximo sábado de 27 reabrirán todos os centros comerciais en Galicia. Todas estas medidas no ámbito formativo, no ámbito comercial, serán homoxéneas, por tanto, para toda Galicia, a vista da situación epidemiológica global, xa non estamos en risco extremo e, polo tanto, abrimos os centros comerciais na súa eh, totalidade e, como teño dito, abrimos as universidades para a eh, educación presencial. En canto ao resto das cuestións, o Comité ten decidido retomar os criterios xerais de apertura que aplicamos no seu día e establecer varios niveis distintos en función da evolución epidemiológica tendo en conta varias eh, variables objetivas as coñecidas por todos vostedes. A incidencia 14, a incidencia 7, a incidencia 3 e a ocupación hospitalaria. En este caso, dado que todavía temos catro eh, zonas ou tres zonas de saúde con unha ocupación hospitalaria superior ao 25%, o 30% incluso, en alguna dela, vai a pesar moito a situación hospitalaria, moi concretamente a ocupación de unidades críticas, é dicir, das UCIs. Así as cousas. O primeiro nivel será a dos concellos onde a incidencia a 14 días supere os 500 casos por 100.000 habitantes. Nestes municipios se mantenen as restriccións ata agora vixentes, o que significa A hostalería seguirá pechada na súa totalidade, non poderá haber reunións de non convivintes e salvo excepcións xustificadas non se permitirá a mobilidade fóra do concello. As xustificadas, xa saben cales son, ir a traballar, ir a estudar, ou ir a un centro sanitario. Por tanto, en 17 concellos galegos que superan a tasa de 500 por 100.000 habitantes nos últimos 14 días, non se pode nin entrar nin sair do Concello, a hostelería estará completamente pechada e non pode haber reunións de non convivientes. Os Concellos, se si les parece como son poucos, os podo ler, é o 2,6% da población que queda pechada municipalmente desde o punto de vista de movilidade. Serían Aranga, Cabanas, Carballo, Catoira, Corcubión o Corgo, Gomesende, Agudiña, Guitiriz, Larouco, Malpica de Bergantiños, Moeche, Aperoxa, Ponteceso, a Pontenova, Toques e Xunqueira de Espadaña. Isto é o nivel máximo de restricción, donde movilidade nula, hostelería nula e non convivintes proibido. Segundo nivel, concellos entre 250 e 500 por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Se permite a reunións de ata 4 personas non convivintes. A hostelería poderá reabrir dende o próximo venres, pero só terrazas, 50% de aforo ata as 18 horas. A mobilidade permitirase entre os concellos que estén na mesma situación, e decir, coa mesma incidencia, entre 250 e 500. A maiores de estos concellos se sitúan neste nivel todos os concellos que conforman a área sanitaria da Coruña, a área sanitaria de Ferrol e a área sanitaria de Pontevedra. Nos que a baixada de UCI aínda non se produzo coa intensidade suficiente. En estos concellos, que son 33 concellos da área de Santiago, Lugo, Ourense e Vigo e 74 concellos os que conforman as áreas sanitarias completas da Coruña, Ferrol e Pontevedra, total 107 concellos, só pode haber terrazas desde o punto de vista da hostelería e reunións de de ata 4 convivintes. Isto é, perdón, de ata 4 persoas non convivintes. Isto é a situación na que quedan estes concellos. Estamos falando de eh, concellos que supoñen un total de 107 e unha porcentaxe de población aproximada de 43%, 44% de Galicia. Concellos cunha incidencia inferior a 250 por 100.000 habitantes nos últimos 14 días, nas áreas sanitarias con mellor situación que son Lugo, Ourense, Santiago e Vigo. Neste caso estamos falando de 189 concellos co, que supoñen o 54% da población e 1.447.384 ciudadanos. Neste caso, neste 54% da población, se permita reunións de non convivintes, anto máximo de 4 persoas, poden abrir os bares, os restaurantes e, e por suposto as cafeterías coa limitación interior do 30%, coa limitación exterior do 50% terrazas, con distancia de 1,5 metros entre mesas, con barras pechadas e sempre ata as 18 horas. Tamén está permitida a mobilidade con aqueles concellos que se atopan no mesmo nivel, e por tanto se poden mover entre si este 1.447.000 personas se poden mover entre sí, dado que están no mesmo nivel e coa mesma eh, situación da hostalería. E tamén avanzan na desescalada no ámbito deportivo. Eh, por darlle datos do deporte o deporte é unha actividade que precisamente ven de ser declarada esencial, cun amplo acordo no Congreso dos Deputados, e dende este venre se permite de novo os grupos de ata 4 personas non convivintes na práctica deportiva sempre con máscara. Por tanto, poderán abrir as instalacións deportivas, os gimnasios e as piscinas, sempre respetando aforos, distancias, medidas de prevención e co uso permanente da máscara. As boas noticias, temos vacinada a todas as residencias da terceira edade salvo onde houbo cromos. Avanzamos tamén que este mércores o Consellero de Sanidade informou de que está previsto comenzar coa vacinación do profesorado. E hoxe mesmo está comenzando xa a vacinación en toda Galicia dos maiores de 80 anos. Esos maiores de 80 anos é onde se concentra a maior mortalidade. Por tanto, a medida que vayamos avanzando, a mortalidade estará disminuindo e a medida que vayamos tendo vacinas, se as que se temos as vacinas, pois iremos indo máis rápido. A día de hoxe máis de 100.000 galegos superaron a COVID e máis de 84.000 xa recibieron cando menos unha dose da vacina.